Estaba arrancando o xogo no PC. Vale. Aquí temos a toda a xente que de momento está compartindo pantalla. Tamén vai haber xente que este compartindo por outros canais, por Twitch ou así. Entón vamos a ir pasando dun a outro e idevos preparando porque en 3 minutos paso o código, vale? Vale, xente, parece que xa arrancou. Que tal, Queco, entón? Da xente que anda por aquí xogando, con quen contas que vai a Vai, ganar? 22. Sí, creo que son 22. Van a poder ter... O Fabio e Santa tiña boa pinta. É o que estamos vendo agora mesmo. Fabio Santa, para min, creo que é o favorito dos que están conectados polo momento. O rollo é que... Segunda partida entra alguén e gana a segunda máis a terceira e xa está, Oye, Sí. cuidado. O bo é que nesta primeira partida, bueno, como hai pouca xente, o bo é que van a poder colectar moitos Aburrirse. materiais, van a caer nun sitio, van a coller materiais e van a chegar moi ben para o final. Creo eu, vamos. Oye, Fabio que vai hacia Feudo. Parece que vai Ou para vai Feudo. a Coral. A Coral parece que vai, no? Parece que lle gusta ese sitio. Despois, o malo dese sitio é sair de aí, pero bueno. Seguramente non vai a presionar ninguén. A ti sempre che custou, pero hai rampas para sair por todos lados. Sí, pero non sei. Se tes a un tipo arriba, a mí sempre me parece que te poden fastidiar a partida, pero bueno. Quen vai ir aí arriba a campear? Creo que tiña un tipo a izquierda. Me parece, ou... Quizá non. Vale, estamos escuitando un poquinho a música de Fabio. Non sei se podemos subir o volumen, pero bueno. En principio, Fabio está quedando aquí. A quen podemos mirar de momento? Máis xente está por aquí compartindo. Ves, polo que eu vexo. A Hanchi, vamos a mirar o stream de a Hanchi. A Hanchi parece que xa caeu. Temos a Chechu que caeu na nosa illa. Vou pasando aquí un pouco polos streams a ver. Vale, de momento parece que non hai moitas hostilidades, ¿no? Óscar B parece que caeu. Bueno, non está moi lonxe de Coral, ¿no? Ollo que pode haber aquí luita de titáns, porque Óscar B tamén lle dá guai, non? E está bastante pertiño de... Sí, eu diría que sí. Está bastante pertiño de Fabio. Pero bueno, Fabio está en Coral. Non sabemos se se van a querer respetar de momento. Creo que había outro máis por esa zona. Esperaría que Adrián Omaigot tamén caeu por esa zona cerquiña. Vale, estou mirando agora aquí a Rafiña. Rafiña... Hai un que caeu no castelo que está ao lado de Coral, Ollo. Rafiña está... Danielens. Danielens... Ollo, porque Rafiña está moi perto da Hanchi, Aquí pode haber unha luita de titáns tamén. Pero bueno, a Hanchi, cuidado, porque é un pouco máis principiante polo que teño entendido. Está aquí, como podemos ver, curándose aquí o noso amigo Rafiña. Encontrei outro máis que tamén caeu hacia o norte e están todos no norte. Ollo, mira que grande a illa. Ollo que ao final... Mira que grande a illa. Pues Vamos a ver. Oye, hai pelea no canal de Rubén. Estánse matando. Rubén está aquí streameando. Ollo. Pero no, está disparando un bot. Está dando bot, está contra un bot. Ollo, pelea máis que contra un bot, por lo menos danos acción. Cuidado que poden palmar, Sí. Estánse curando. Matou o bot. Puto co bot e deulle unhas pas. Ollo, Keiko, temos que saber que bot é o que te dá unhas pas, Eu creo que era aquí. Que sitio é este, Keiko? Ese sitio era, deixa ver, Rei. Bouzas. Sí, justamente. De Bouzas. Isto está pertiño de setos e bueno, a verdade é que guai, se te dá unhas pas, pois xa consigo as pas. Vamos a volver a mirar, porque dame que Óscar e a Hanchi poden ter un pouco de hostilidade. Estamos aquí vendo a Óscar. Parece que non, non? Parece que o momento non tivo moitos problemas. Vou ver a Hanchi, a ver por onde siga a Hanchi. Oye, porque a Hanchi sigue por esa zona, realmente. Está recollendo armas. De momento parece que non... Van a comezar no momento de que empece a pechar a tormenta, cando se atomen polo campo aberto. Eso está claro. Fabio e Santa. Onde están? Ollo que a Hanchi non ten nada o mapa descoberto. Acaba de abrir o mapa e está todo sin descubrir. Acaba de empezar a xogar a Hanchi. Ollo, porque Fabio parece que pudo lootear con calma todo eso e está empezando a súa rotación até... Pois non sei, está saindo de Coral e está indo, pois, dirección Pleasant. Bótalle un ollo para ver como se sai de aí, que ti estás máis perdido que... Vale, tes razón, Keiko. Vou a ver como sai. Eu creo que vai sair pola parte sin auga, directo hacia Pleasant. Mira que fácil de seguir, ti sempre dicindo... É que para xer de aí é moi complicado.
Me agobio que intentando salir. Pero claro, ¿y si te un tipo aquí en la costa esperando por ti? Vamos a ver. Óscar sigue por aquí picando pedra. Y... Oye, está pertísimo do outro, non? Está pertísimo de Fabio, non? Bueno, no, está do outro lado, Xusto do outro lado. Pero bueno, sí, están prácticamente que se poderían ver, non sei... Estou mirando a Fabio. Mira, Pues mira, Óscar está... baixo, verdad? Vaya Estou detrás. vendo por outra pantalla. Está detrás de Fabio. Sí, sí. Está detrás de Fabio, oye. Gustaría saber, como por ejemplo, cómo lleva a Manu, cómo lleva a... Vou a facer un recorrido por Twitch. Por exemplo, Dani Jens tamén está en Arenas. Mogollón de xente en Arenas tamén, non? Dani Jens en Arenas, estou no vendo, pero de momento sigue vivo. Sí, Gustalle Sanxenxo a esta xente. somos É o que hai. re unha persoa, non? Adrián... Hostia, que Adrián tamén está perto de onde está Fabio. Non sei se estás vendo a Adrián, pero... Te dixen que polo norte, eran non? todos polo norte, os que tiña eu aquí. E Pasiño Barrosiño está pescando. E Pasiño Barrosiño sí que está polo sur. Está na nosa Sí, illa. ese foi o único listo, que é un sitio no que hai de todo. Que é unha nosa illa. E ten un lutazo. Oye. Vale, vamos a volver aquí a mirar a ver como lleva a Fabio, porque preocupaba un pouco que se podera encontrar, ainda que Fabio xa está moi adiante. Vai que as miña skin de peixe. Esta skin é unha skin que me mola bastante. Está pescando tamén. Oye, que o meta é pescar claramente. Tomouse un peixe destes globos e ala vai. Non mete a pescar porque as armas non dan unha bala. Por eso mellor ter moitos peixes. Oye, que está aquí Fonsiño Rural tamén. Que vai que a skin esta de... Como se chama esta chica? Que lle gustaba a Xoan. Harley Quinn, non? Exacto. Que será de Xoniño. Xoaniño. Hai tempo que non vemos por aquí. Sí, eu non sou moderador, pero... Anda... Era. Ata que desapareceu. O título sigo tendo, pero sí que fai tempo que non se pasa. Desde que deixamos de xogar arena e así. Creo que non ten moito tempo libre. Pobre. Pobre, sí, creo que estar está hasta arriba. Oye, Cubela dime por aquí, polo Discord. Olvideime. Vale, Cubela. Grande Cubela. Entra Comenta Dadi, non importa que abra stream, non vou moi xusto de tempo. próxima, se queres. Compártalle por Discord. Vale, si queres podes entrar para a segunda partida, para a terceira. Vale. Sí, Daddy, comparte por Discord si podes. Que así vou... hai un canal que se chama Compartir Pantalla. E se consigues entrar aí, compartes. E se non, se queres streamealo en Twitch ou que sexa, vou saltando. Entras para o segundo, non, Daddy? Ollo que con Daddy vai haber competencia realmente, porque Fabio xoga moi ben, ou máis xente xoga moi ben, pero Daddy tamén sabemos que é un auténtico animal. Un auténtico animal. Estaba vendo antes a Fabio construir, que estaba quentando antes do torneo e a verdade é que Mais sorprendente. ou menos como a ti e como a min, por aí anda. Prácticamente. É Fabio? Non. Pode ser que non... Sí, é Fabio. Está vendo as cidades? Comezaban as cidades. Contra Cupido. Oye, que Cupido xa sabes que está organizando unha torneo onde xa está confirmado un montón de xente. Non está matando outro que non é Cupido, pode ser? Non é Cupido? Sí, é Cupido. Reventouno xa. Un Cupido menos. Oye, que Un Cupido menos. Que de repente, sí, a Cupido destrozou uno Fabio, pero ollo porque agora está entrando máis xente, Pero xa se curou e hai alguén máis disparándolle. Non sabemos quen é. Pero Fabio xa leva unha kill, lo cal, bueno, todo isto suma. Déxeme ver si dou localizado que está disparando. Xo estou a ver a Cupido, pero desapareceu. Bueno, realmente, para a próxima igual sí que é mellor se a xente streamea en Twitch. Digo pola calidade, non? Porque creo que se verá mellor a xente que está streameando en Twitch. Por certo, Pastrana está streameando en Twitch. Consigo entrar na partida? Non me parece. Sí, está en directo. Bueno, abrir tamén. A ver por onde anda. Dime si está na partida. Oye, que Fabio está intentando coller a altura. Está en Calígine. Oye, agora vamos a ver a Pastrana. Pero cando acabe estas hostilidades, porque non querería eu agora deixar de ver isto. Está intentando tirarlo para baixo, parece ser. Oye, que o tira. Fellouse nun cubo lado. Está xogando moi serio, non, Fabio? Fabio Onlypix. Outro intenta escapar xa. Creo que colleu a altura. Cando podes conseguir 800 pavos por gañar unha partida, te quedas un pouco máis serio, joder. Sí, eu penso que sí. Aparte que entres en gastar cartos reales. Fabio xa gañou algunha partida, ollo.
Vale, entón Fabio acaba de coller os minis. Vexo que hai varios que teñen Está vendo? o dos sons en pantalla. Sí, sí, igual os pros son agora mesmo así, non? Non o sei. Pero a Fabio... Nin nos importa porque nunca imos a xogar a ese nivel. Fabio, desde logo, que lle mola. Oye, porque o tipo este Se lle complicando o asunto. está lle collendo todo o rato a altura. Acabo de tirar. Ollo, Oh, sacouse 11. que dous. Estou facendo moi ben, Fabio. Este creo que tamén vai a caer. Uf. Ten unhas pas o outro, ollo. Eso soa as pas, como soa esas pas, tío. Parece que te vai a reventar de cada vez. Ollo, moita tensión aquí. Queríame saber quen é o outro. Sacou outros 56. Ahora o saberemos. Agora o saberemos, Un destes vai morrer. Destruction. Bill Destructor. Bill Destructor este é un tipo que se pasa bastante polo directo. Acaba de coller as pas a Bill Destructor. Ollo, ollo, ollo. Está bastante metido na Parece que tormenta. se defendeu bastante ben, Está moi metido na tormenta, E só ten un peixe. Oye, porque Hai cacharela. pode se complicar. Espero que saiba ben o que facer. O peixe tomou xa. Está indo un pouco como para fora. Non sei que quere facer, exactamente. Ollo, que Chechu pasou de pescar na illa e moveuse un pouco hacia o norte. Quere coller unha tirolina. Vai coller tirolinas para intentar entrar. Ollo, porque Fallo se leva 2 kills. E parece que está buscando tirolinas. 79 de vida ten. Bastante tensión. Vai por aquí buscando cousas. Que parece que hai un cofre. Quererá picar a ver se atopa vendas ou algo. Non houve sorte. Un botiquín aquí, botiquín. Atopou un botiquín. Disparan ya. Ollo que O bot. é o bot. Puto bot. Un bot intentando fastidiarlle a partida a Fabio, ollo. Ollo. Vale, vou ir a ver a Pastrana, porque teño moita curiosidade por ver que tal lle vai a Pastrana. Onde estará? Pastrana. Pastrana 23, joder. Está aquí. Ah, no. Está vendo a Marta. Creo. Ollo, Pastrana. Estás vendo Pastrana? Sí, está ben... No, pero está vendo a Marta, Non está xogando él. Ah, está vendo a Marta, vale, que non pudo entrar nesta. Ollo, Vale. que Marta ten aí a... Ollo, Marta. Señor. Marta. Hostilidades. Vamos a poñer aquí pantalla completa un segundo. Hai hostilidades con Marta. A ver que me di Chema por aquí. Marchou Cupido. A seguinte de Daddy. Cupido perdeu a primeira. Pero non sigue streameando. A seguinte eu creo que sí. Pero Cupido deixou o stream. Non sei como vai a cousa. No, está en stream aí. Está en stream, vale. Seguide mirando as partidas cando acaben. Ollo a Marta. Está mirando a quen o matou. Marta collendo altura. Parece que está aquí. Confiamos. Bueno, Marta, no somos mártires. Non sei como decir. Marters. Sí. E a ver si consigue gañar algunha partida. De momento, se o skin mola. E está aquí moi paciente. O que pasa é que a zona vai a pechar. Temos que ver a ver como vai isto. Fabio creo que está loitando por un drop, Lembrade que este non é Pastrana. Acaban de coller un drop abaixo, non? Este é Pastrana mirando a Marta, reaccionando a Marta. A ver si na seguinte pode entrar Pastrana, que non sei que lle pasou para entrar. Ollo. Acaba de romper un xonllo. Sí, pero escutei por aí un disparo. Pero eso debe ser de Fabio, non? Espera que minimizo. Sí. Fabio está... Está broitando por un drop, colleu no outro e... Ah, vale. E está se pegando, pero por lo menos está na Non pelea zona. ahora. Fallou ese tiro. Este é Óscar, Creo que é a skin de Óscar. É Óscar. Creo que é a skin que levaba Óscar. Ollo, porque hai luita de De titans. Óscar é Óscar. Sí. Ollo, que boa. 189 meteulle. A 11 de vida, quedou 11 de vida. Dios, que escopetazo lle meteu. Os créditos Óscar. Vais a poñer a 100 de escudo, pero só con 11 de vida. Sigue por arriba. Sí, está aí. Non deu escapado moito. Non deu acabado o escudo. ¡No! Que ben ya fixo. Como ya fixo? Madre. Ollo, vamos a pasar a ver a Óscar. Clown el humilde. Como ya fixo, chaval? Quedouse a 11 de vida. Clown el humilde. Este é o mítico Clown, que tamén gañou algún dos Claro, torneos, é o ¿no? amigo de Decas, non este? O Sí. me partiu a min a puta boca no outro torneo. O que carleou a Diego casi fai gañe. O que dixo, a este parguera me lo follo. E me follo. Pero bueno, oye, porque entre Fabio e Óscar, bueno, É claro candidato a gañar varias partidas. hai moi bo nivel. E agora vai... Ten unha a súa dereita. Sí, acabo de velo. Vai moi mal. mal de vida, ten que curarse. Está intentando entrar, porque claro, 11 de vida, non quere que lle toque a zona. Pero...
Non lle pode tocar a zona, pero claro, se ten un tipo a dereita, ollo. Como vai a cousa, Pero que, Oye, que Marta está cerca de onde está Óscar, pero que cando entre Pues Daddy... creo que acaban de matarla. O está casi muerta. ¿Estará matando? Vamos a verlo. Está, sí, sí. Sí, sí, vamos a verlo. Está tamén por aquí, está 9 de vida. Está facendo técnica de apretar o R2 todo o tempo. Mataron, ¿Quen matou? Matarona. Oh, pobre non Marta. Pastrana igual. ¿Quién é este ser humano? É que aquí... non sei quen é esta skin. Vese moi grande aquí. Non sei quen é, porque está... Pastrana veo como un pouco grande, polo que estou vendo, pero... Danny Jens tamén matou o Óscar, parece ser. Este son eu. Adrián OMG sigue vivo, Ollo. Estou vendo un pouco a Adrián. Quedan 10, Ollo que só quedan 10 e Adrián sigue vivo e parece que se está colocando. Adrián é bastante recoñecible con ese jato. Sí. Ollo porque Óscar ve están disparando flechas, creo. Pero está collendo aquí a altura e está indo por alguén a morte. Ollo a Clown. Ollo a Clown. Uf. Ui. Como lle gusta facer xanela. Meteronlle duro tamén. Podese curar, creo. Está intentando coller a altura. Vanlle coller a altura. Fixes un cubo tranquilo, doente. Uf. Colle a altura el. Uf. Que ben está xogando, tío. Lle sacou con esa escopeta. Xa, e con aspas, 32 de vida, pareceme insultante. Acaba de liala, ollo. Menos mal que No, fixo ben aí. é moi hábil, Ben rectificado. E Adrián sigue vivo. Vale. 90 de vida. Dios, e que o outro está... Oh, crasheadísima! Agora a ver se cala un pouquiño, non? A ver se tranquiliza. Non sei quen é o outro, que igual me cae ben. Pero, sabes, está indo tan a por el que me compadezo ou empatizo con el. Ollo a Clown. 10 de vida. 10 que quedan por xogar. Outro está baixando xa. Agora xa non vai tanto por el, parece, Pero bueno, hai que deixar os materiais porque xa quedan 248. Pode ser que sexa Rubén. Podría ser. Eu creo que él, sí, ten toda a pinta. Iba con unha skin así medio de navideña. Sí, acaba de coller o coche e conseguiu escapar. Parece que está intentando... Eu estou vendo outro, pero estáseme... Está un pouco mal de calidade. Está disparando agora mesmo a Óscar. Ollo, 35. A ver como fai Óscar para entrar, porque para entrar pode ter moi complicado. ¡Buf! ¡Qué crasheada tamén! ¡Qué bo escopetazo, chaval! O outro é ben. Morto. Matou, non? Anónimos. Oye, porque Óscar leva xa 3 kills. Acaba de Oye, encontrar a outro. aí. ¡A Hanchi, no! Pero a Hanchi, A que estaba Hanchi. descubrindo o mapa todavía, pobre home. ¿Dónde te sentastes? Non tivo compasión por a Hanchi, Nada, este rapaz imos ter que banealo, Non vi- Estaba aquí este Oye, pobre home Uf, de viaxe. 10 de vida. Uf. Chega. Chegou. Non se compadeceu de Quedan 7 Hanchi. persoas, leva 4 kills. Oye, esas hostilidades que hai aí en fronte. Sí, ollo porque a Hanchi non ten nin skin, sabes? Non ten nin skin a Hanchi. Está aí. E, bueno, bastante durou, quedou de número 8, polo que vexo. Hai alguén que siga xogando daqui, dos que están streameando? En stream está Chechu, Está- o sea, Pasiño Barrosiño, Adrián, vivo. Adrián sigue xogando, A Hanchi acaba de morrer. Adrián tamén. E vamos a ver aquí. Rafiña tamén se saiu, creo. Adrián sigue xogando, Vou a ir un momento a ver a Adrián. Está por aquí. Adrián sigue vivo e está bastante ben posicionado. Sí. Está dentro da zona e está, pois, disparando por aí, facendo dano, metendo tiros, está facendo o que ten que facer. Creo que lleva aí, vai ir ahora Clown por detrás, a Adrián. A ver. Petadito. A ver. Clown vai en coche, Más o menos está entrando por el mismo sitio. Sí, Loco sí, coche. pero vai co coche. Oye, porque Clown creo que quere coller estes mats. Sí, efectivamente. Quere coller este loot. Aí hai un pouco de madeira, ollo. Buah, acaba de conseguir un montón de madeira, pero está aí disparando e ese creo que é Adrián desde atrás, non? Sí, confirmo, Adrián. Está aí nesa posición un pouco elevada, que abre ventanita, dispara e agachase de novo. Pero estamos aquí vendo a Óscar. Aquí está. Oye, porque Óscar acaba de crashealo. Dios, aquí lle acaba de meter a Manu. Pero ¡No! Pero no. Manu, no. Manu, ¿por qué? Ay, agacha a cabeza, Manu. Uf. 5 persoas, este home leva 5 kills. Manu estaba- Ollo que se gaña... Estaba facendo moi ben, No, Manu, de verdade? Sí. Está intentando entrar Non ese... o podemos ver, pero... Ese podía ser Adrián, pero bueno, sí, Manu estaba moi ben aí, disparando tiros, o que pasa que este tipo ten unha puntería o... Cuidado, Ollo a Clown. Tamén ten unha boa arma. Vale, teño a 3 dos que están vivos aquí.
Vaime Falta comentando atopar os outros dous. si queres, pero bueno, sigue vivo Adrián, ¿no? Eu teño dous localizados só. Están Adrián, están Chechu, está Clown e os outros dous non sei quenes son. Chechu está tamén vivo. Chechu como está streameando? Está en Está Twitch. por Twitch. Espera, que creo que non o teño aberto. Como se chama? En Twitch. Pasiño Barrosiño. Ah, vale, sí que o teño aberto, joder. Pasiño Barrosiño. Un árbol. Acaban de botalo para fora. Acaba de ser... Está morto. Xa podes cerrar. Tiña que ter tomado peixe. No! Teño tempo. Por que pouco. Oh, pois xa só quedan 4. Ollo, que susto foi decir Pasiño Barrosiño e podemos ver espectacular eso, Ollo, ese Adrián. Ese Adrián. Oye, Clown. Clown e Adrián, Uf, crasheada de Adrián. Está cogiendo altura. Ollo porque, bueno, Clown está Clown vai voando, a un nivel moi alto. Fabio, verdade que, bueno, deixou uno tiritando, deixou 11 de vida. Pero desde aí, buf. Este outro. Este outro. Oye, porque non é Adrián, Ahora teñen que entrar. Non sei quen é esa skin. Pues non estou seguro. A ver si... Espera, que non estou mirando comentarios do Está chat. matando a Adrián co outro, Matou un Adrián. O que acaba de pasar xunto a Clown. Focus Lobby, din por aí. A ver si entra Daddy na seguinte partida, porque teño moitas ganas de ver o desempeño de Daddy. Ollo porque hai tanto Fabio como Clown están a un nivel altísimo tamén, Ollo, que acaba de coller as costas a Adrián. Reventou Adrián e só quedan dous. Sí. Quen será o seu adversario final? Uf. Das que leva? Leva 6, non? Sí. Deixo un pouco aquí... Mala calidade. Ética que vimos antes. A skin verde, non? Non sei quen é. Ahora veremos. Gaño ou perda. Buf! Que ben o está facendo. Ollo a Clown, Como está facendo Clown? Aquí hai moitas horas de xogo, Buf. É que o que me está molando moito de Clown é como en todo momento ten presente onde está o seu inimigo. E como se vai aproveitando deso. Uf, ves, por exemplo, agora. Sabe que vai subir por aí. Que boa. Ahora vai editar e está complicada a cousa. 10 de vida. 10. Matou uno sacándolle 10. E ollo porque o outro tamén lle deu duro, Moi boa Clown. Ollo a seguinte que vai haber pique entre Fabio con 7 kills. Non sei se entrará Daddy, pero parabéns, GG, e vou a crear a seguinte partida. Xa empezou. Ollo a segunda partida. Ollo que Daddy vai intentar facer o comeback, ¿no? Porque non pudo xogar a primeira partida e vai intentar xogar as dúas e ten que gañar. Debería gañar as dúas ou algo así para poder levar os 800, porque na primeira xa gañou Clown con... Tamén pode gañar con 8 kills e xa supera a Clown por unha, non? Sí. Vamos a ver como vai isto. Daddy, non me pelees spot, comenta Clown. Ollo, porque isto vai estar salseante. E ollo porque Fabio, cuidado, que estío a nadiña de matar a Clown. Clown, a partir de aí... Eu vou a chequear a Checho a ver se repite a estrategia de ir a nosa illa. De momento foille bastante ben, quedou top 4 ou así, É que esa illa, bueno, por algo vamos, ¿no? Esa illa é puro Hai que espectáculo. ser ratas. Vamos a ver a Fabio. Vale, en nadiña vai a empezar a partida polo que... Porque antes non lle fixen nada, sabes? Entón, en principio simplemente tarda un pouquiño por si acaso, pero ten que ir. Por aquí está vendo a Fabio, está preparado. A Hanchi, ollo a Hanchi xa lle está dando Clown outra vez. É que non o soporta. 12 segundos. Clown ve a unha persoa sin skin e vai a por el, tío. Como pode ser? Eu tamén estou streameando. Como é o teu stream, Rubén? Que te abrimos. Como é o teu Twitch? Tiño antes aquí aberto Rubén con 3 algo así era. Está escrito en Liga de Fortnite por aí. Rub en FN. Rub en /FN. A ver se apareceu. Sí, aquí está. Vale, pois xa o deixamos tamén aquí aberto. Vale, confirmo que Chechu vai a nosa illa. Vamos a ver o Jaitas. A ver como fai. Ollo co Jaitas. Onde vai caer? Tampouco ten a illa descoberta. Quere ir a Setos, quere ir a casa. Vai para Setos, Ollo. Oye, que no anterior o Jaitas fixo bastante ben, realmente. Pastrana está indo ao pantano, dá media volta, está un pouco perdido no aire. Non sabe onde quere ir. Pero bueno, por lo menos Pastrana pudo entrar nesta, porque no anterior por algún triste motivo. E Marta entón tamén está streameando? Ou... Non lle dá a streamear a boa calidad. E como facía Pastri para vela? Estaba expectando directamente. Estaba expectando. Vale.
Ollo Jaitas porque está vendo que hai unha persoa que está caendo perto del e que vai para setos. Así que parece que cambia e vai pois para a zona da Alameda. A zona máis outonal da Alameda. Non sei se o estás vendo aquí ao Jaitas. Da cerca, con Carígine, estou facendo aquí un pouco de... Vou ver a Daddy porque Daddy é unha destas persoas que pode que busquen hostilidades desde o principio. Onde caeu? Caeu en Albercas, un sitio onde cae moita xente. E xa vemos por aquí, pois collendo o seu luz, xa ten unha gorda. Ollo a Daddy, momento constante, calidade de imaxe, notas que... Pastrana está seguindo a alguén polo aire, Que dis? Ollo, sí. Pongo a Pastrana. Creo que quere picar. Vamos a Pastrana. Vai a buscar a da picaraña, non? Ollo a Pastrana aquí. Sí. Pastranator. Pero quen é esa persoa que está jodendo? Non é Fabio? No. Ollo. Hai picaraña. No! Picou o bot. Picou o bot. Colle a arma, Pastrana, colle esa arma. Ollo. Cuidado co bot, que non te mate. No, que vai matar o bot. Genial. Esto é surrealista, tío. Como pode ir a picar e pico bot? Pero ollo que os outros... Buah, que mata! Pastrana, pode... Corre, Pastrana. Oh, no soy Eric, matou a Hanchi. Bueno, este tipo está morto, o de Pastrana. Forra balas, Pastri. Aí dentro vai ter un arma, tío. Non me creo. Máis na cidade, cambia a Carígine, como de Rafinha 15. Non está Rafinha? En Discord? En Discord, está me caendo. En Discord. Rafinha, que pasou con Rafinha? Tengo outro por aí por Carígine, no outro lado da ponte, creo que pode haber pelea por aí. Pode haber pelexa, sí. Bueno, gracias que acaba de topar un escudo. E parece que con ese escudo pode poñerse a tope, ¿no? Así que... A ver como evoluciona esa pelexa. Pastrana ao final, que teño curiosidade por ver que lle pasou a Pastrana, tío. Non matou, verdad? O outro era Danielens 98. Danielens, pois... Estou vendo aquí a 10 de vida, capando, con un camión. A 10 de vida, tío. Dixou unha 10 de vida e mira que fallou tiros aí ao final por intentar a forrar as balas, verdad? Ollo, empezan as hostilidades de Carígine, como decía. Sí, teño aquí, estou escutando, ollo. Bueno, a nivel de realización, esto pues pode ser perfeccionado un pouco, pero bueno, máis ou menos os ingredientes temos, agora hai que perfeccionarlo. Ollo! Uy, que está pasando? Pois que... Cuidado, que os están crasheando, quen é? Cuidado, fantástico, cuidado, é o que queríamos. No. Que se mata. Moito cuidado aquí, Quen era outro? Non sei quen é, pero vai que skin de zombie, non? No, non era el. Pero ten esta escopeta que, según Daddy, pois é apretar un botón e mata. Sí, a escopeta metralleta. Tal cual. É zombie. Lolito. Quen foi? No soy Eric, este tamén matou a entonces non sabemos quen é, se non é Eric. Vamos a seguir. Que non sabemos quen é Eric, pero este non, ni idea. Aquí está Daddy, estou mirando a Daddy. Que Daddy, pois... Chirin aquí picando caravanas. Quedóse con todo. Fabio, vale, Fabio está no Simpson. Está por aí voando eso. Nas chimeneas da central. Vamos a ver aquí a Óscar, que é clown, que gañou antes. E está aquí saqueando o interior da zona, non? Está bastante longe da zona, non? Caeu no mesmo sitio que antes, parece ser. E Rubén? Como vai Rubén? Rubén está tomando minis. Vale, vou un momento a Twitch a ver que persoas están por aquí. Porque quería ver ao Jaitas, tío. O Jaitas sigue con vida. De puta madre. O Jaitas ten... Parece ser que ten toda a Alameda para él e nada, vai bastante ben de loot, ¿no? Non sei, falta unha escopeta, acaba de topar unha. Rubén estáse mellorando armas, xa leva unha espada tamén. Cupido Galego sigue vivo tamén, está pescando aquí nun pantano. E Dani xa está a tope de vida. Está estrenando desde a Play. Dille Illo Xocas que o quere. Adrián MG tamén te di que é moi guapo. Aquí está Alex comentando cousas. Vamos a ver a Adrián onde está tamén. Adrián tamén anda por aquí, parece ser. Adrián está... Astronator está aí collendo escuditos dos barris de pantano. Oye, porque Adrián non está moi lonxe realmente. Bueno, tengo un lanzafoguetes con tres foguetes, pero non está realmente moi lonxe de Fabio. Chechu morreu. Quen? Chechu morreu. Chechu. Quedou de 22. Matou un tipo que non sei quen é. Que vai Marcos XD 1200. Quen é vai Marcos, Ares? Coméntame. Quen é?
Aí Marcos XD 1200. Nin idea, tío. Pois matou a Chechu. No, tío, Chechu. Está indo hacia a zona Daddy, Oye, bueno, pues aquí De vaya... feito, acabo de ver a Daddy na Oye, pantalla do outro. oye, está Daddy. Daddy está aquí, parece que ainda non se enterou de que ten xente, ¿no? Pero Daddy... Uf, agora vexo un pouco peor a súa pantalla. Outro ve outro, está vendo a outro que non é Sí, Daddy sí, sí, tamén. sí, sí, acaba de ver a Hai Daddy. varios aí, Daddy está indo por él. Vai con unha granada de impulso a ruxealo. Oye, porque xa está atacando a tope. 108 acaba de sacarlle. Reventou uno xa. ¡Morto! ¡Dios! Daddy, pobre Marta. Violación en directo. Oye, porque temos aquí realmente bastante nivel, con Daddy, con Fabio, con Clown. Antes tamén o fixeron moi ben Adrián, que chegou ata o final aí xogando bastante táctico como tal. E agora que está Pastrana tamén. Anor está peleando. No. Vamos a ver. Ollo Gaitas. Pasamos a ver o Jaitas. Ollo, Teno complicado. Está contra o que quedo de segundo no anterior. moi mal de vida. Ollo, deféndese como pode. E foi asesinado por Vix. Ollo, Jaitas, que queda de número 19 eliminado. Atopouse aí a un dos duros. Tivo mala fortuna. Rubén sigue vivo. A que pena foi Pastrana, que podía ter matado ali a Dani, ¿no? E agora vai perseguindo a un polo. Pastrana vai a coller a galiña, quere coller a galiña, escapa e a galiña. Reventaron, ¿no? Acaban de reventar a Pastrana. Teno detrás, está a un tiro. E sigue pola galiña, él, realmente. Intenta escapar ca galiña e vaise ca galiña. Pastrana está para dar espectáculo. E, bueno, tremenda técnica. Disparando desde dentro. No, e está, Anónimo, non sei quen é. Está insultando. Pois o navideño, este quen era? Ah, era Rubén. Chiprovit ou que? Ah, Rubén, pode ser. Creo que era Rubén. Chiprovit anda por aquí. Oye, eliminaron a Daddy. Que dis? Creo. Sí. Quen? Dani, tío. Dani, o 9GT. A 30 de vida. Quen é este tipo? Leva hacks, é imposible. Non mo creo. Confiouse Daddy. Oye, porque acaba de entrar na zona e ten aquí outro que está pegando. Non sei. Igual perdímonos como foi o momento, pero igual había third parties, ¿no? Porque este tipo tampouco... Parece que está pegando ahora con outro. Desde logo que non está ao nivel de Daddy este xogador, pero... Queres reventar eso? E matou a zombie. Pois xa está. Lolito. A zombie, a mesmo que... Lolito is back. No soy Eric, tío. Vamos a ver a Fabio. Como vai? Fabio sigue vivo, quedan 12 só, Fonsiño. E a Clown. Este sigue vivo. 18 de vida ten Clown, Necesito tomarse ese botiquín. Supoño que vai... Oye, como raciona os materiais Clown, Ten 743 de pedra e 600 de metal, pero el cúbrese só con un cono editado, porque lle gusta conservar os materiais, tío. Vai nos a necesitar despois. É o contrario que eu, tío. É que eu nun PvP o que fago é... Mellor gastalos todos que si te matan, polo menos que leven poucos materiais. Claro, eu esa é a miña estrategia. Cando empezo un PvP, gasto todos os materiais. E xusto despois empezo o PvP real. Porque ata aí, escapando. Que desastre. Pois sí que era... Este era... Quen estás vendo, por certo? A Rubén. A Rubén agora mesmo. A Hanchi xa foi asinado dos primeiros, ¿no? Vamos a ver aquí a Fabio. Un momento. Fabio está buscando xente para atacar. 12 persoas quedan. E ollo porque mentras Clown siga dentro, pois realmente sí que hai que ir a por kills, ¿no? Para intentar superar as súas 7 kills de antes. Que ninguén se desanime porque aínda falta unha partida. Que tal, Farum? Para isto, o StreamYard mola moito. StreamYard, vale, apúntame eso, Farum. Entra a P ou... No, vai... Si, vai entrar a P. Vai entrar a P. Deu un poquinho de pena que nesta morreron moitas das persoas que... PvP aquí! Onde? Acaba de reventalo. Aquí lo estou vendo, a Fonsiño. Fonsiño acaba de reventar a un... A Manel de Bardaos. No, Manel... Como están as spas, verdade? Moita xente xogando ca spas agora mesmo. Pois eu vexo moito nivel, tío. Os de Twitch galego para realizar. Case todo. A mí reventou un tal Vix, sí. O Jaita xa morreu, tristemente sí.
Vale, pois voume a investigar a StreamYard, porque o que se nos ocurrió a nos fora de facer isto por Discord, pero se StreamYard podes ver directamente os streams de Twitch, pois pode estar interesante. Vamos a facer un repaso rápido. Hai alguén de Twitch que aínda siga streameando? Porque eu por aquí vexo, Pastrana está Sigue vivo, queres decir. expectando. Sí. A Adrián, a Daniele, que está en pelea, Daniele. Daniele en 98. Ollo que estaba nunha pelexa Dani, vamos a poñelo isto en grande. Contra quen se estará pelexando? Están disparando de varios sitios, ¿no? Tengo a pelexa con un e tamén está recibindo disparos de third parties, ¿no? A técnica milenaria de facerse o cubo, esperar a que peleen entre eles Sí, sí. e marchar de cupillas. Sí, sí, tal cual, ¿no? Creo que vai querer tomar outro... Estáis esperando. Creo que está vendo hostilidades no Discord, ¿no? Vou mirar no Discord tamén, porque sí. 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 E a Clown, ollo que Clown está tendo hostilidades co... Vamos a ver a Clown, vamos a ver desde a súa perspectiva. Porque está... crashearon, ¿no? Sí. Ollo a Óscar, ollo a Clown. Ai, Clown el humilde, ¿no? moi humilde non é. Ollo a Clown. Uf, casi o rebenta. Mola moito ver a Clown xogar, verdade? 102, pero acaba de meter no cubo e conseguiu matar ai, no, matou, no. Pobre Fonsiño. Pelexaches co que non era. Pobre. Vamos a volver a ver. Vale, mentras Daniel Lens morreu polo outro lado. Morreu, o matou A no... chica da skin verde, esa rubia. Vix, no? Vix ou Bill Destructor? Vix. Acaba de matar. Vix non sei se está retransmitindo pola súa parte, pero está facendo moi ben, verdade? Na anterior Temos a Adrián indo de millo en millo para non gastar materiales, supoño. Sí, pero está dentro, está xogando moi táctico. Realmente, pois eu creo que xogaría moi parecido, sabendo os monstruos que hai na Sí, partida. a min recórdame o día que intentamos gañar nun torneo sen, sen disparar, ¿no? Sí, un día que entrou unha persoa que entra moi de vez en cando nos directos e que nos fixo un reto que era si conseguíamos gañar a Adrián partida. está divisando un rival. Sí, está vendo ali, está picando. Non parece moi bo, verdade? Eu igual o atacaría. Creo que vai facer. É clown, que va. Non parece moi bo. Despois unha flecha. Pero bueno, Adrián prefire manter un... Está ao lado da zona tamén xa. Prefire manter un perfil un pouco máis baixo, non? Ollo. Parece que hai outra persoa aquí, non? Sí. Por aí vai outra persoa. Quen será? Vale, entón que máis sigue vivo? Cupido Galego sigue vivo, Ollo. O galego sigue vivo? Sí. Vai con unha skin guapísima. Ollo, que só quedan 8. Está aí. Ni se agocha ni nada, ponse Yo ni se gacha, El ponse detrás. Ollo, porque... Cobertura natural e listo. E levas armas ordeadas un pouco raras, non? Diría eu, pero igual non sei. É a súa maneira. Non vas a criticar. Adrián sigue no seu sitio. E... Ollo, que se están achegando ao sitio perto onde está Adrián, non? Está vendo hostilidades. Quen son as persoas que estou vendo? Porque estou nos vendo dous nas vistas dos que morreron. Vix Destructor. Eu estou vendo un que está vivo, creo que Fabio e Santa é un deles que está peleando, está construindo metal. Vamos a ver. E Clown tamén están hostilidades, Está contra Vix, creo que está contra Vix. Clown está en hostilidades. E está facendo bastante ben tamén. Ollo. ¿Quién estás vendo? Uf, mataron a Clown. ¡Álvaro 22! ¡Rojo! ¡What! Cadama roja. Alvarito. Cadama roja que lle regalei eu. Cadama roja que lle regalei porque lle tocou aquí, que lle tocaron 2000 pavos nun sorteo que fixéramos neste canal e compreilla e acaba de cargarse o que gañou antes, tío. Hostia, Álvaro, eu creo que está mellorando moito, verdade? Últimamente. O rapaz ten moito marxen de mellora. Sí, porque cando empezou a xogar tiña 11 anos e agora se ten 12 e, bueno, está chegando... Oye, que Fabio ponse a editar aquí os axustes mentre se toma as fotos e ten un tipo encima roxeándolle. Tú dalle a todo. Vamos a ver a Fabio, pero ollo que Álvaro 22 Rojo acaba de non sei, explotar polos aires a clasificación, porque claro, Clown agora xa non pode... Xa non vai a gañar dúas nesta partida, entón todo queda aberto para a seguinte, porque pode na seguinte alguén gañar como o John de kills. Queríame saber como consigo ese aquí, Álvaro. Pois fallou un escopetazo, polo que vin, fallou un escopetazo Clown, e Álvaro empezou a taladrar con un Ascar e matou, non? Álvaro que debe estar super contento ca escopeta esta nova que meteron que parece a metralleta, ¿no? Sí, porque... a táctica de antes. É o seu estilo, verdade?
Agora só A falta de que... fallo un escopetazo teño 50 máis. Mataron as granadas, di. Vix e Daddy. Daddy xa caeu. Estamos vendo agora a Fabio. Fabio, cantos quedan? 7. Están disparando 7. con P90, Fabio, Ollo. Podo ver aquí problemas. Creo que non é con el, creo que con outro. Ah, vale. Pode que sexa con outro. Vou ver se atopo. Sí, podes saber si encontrar alguén máis para que podamos ver. Pero, Adrián. buf, estamos viendo momentazos, O de Álvaro Vinto Rojo cargándose a Clown. Cupido sigue no millo tamén. Lembrade que no último torneo que fixemos, Álvaro Vinto Rojo tamén me matou a min, aínda que admitiu despois que fixo string sniping. Pero sí, reventoume. E a Daddy tamén o matou nesa partida, asombroso. O sea, estáse convertindo no cazalendas, ¿no? Non digo por min, digo por Daddy, por Clown. Oye, porque Fabio Only Pix está aquí intentando matar a reventouna. Oh. Uf, y eso creo que viu de Adrián, ¿no? Que era o que tiña o lanzafoguetes. Muy bien lanzado, porque casi sorprende. Oye, porque Fabio acaba de cargar. Aquí o punto de vista tamén de Adrián. Desde a altura, con calma. Sí. Adrián está detectar a outro. facendo a súa partida, ¿no? Táctica. Sigue facendo a súa partida, Adrián. Oye, que Cupido saiu do millo. Xa non lle gustaba. Pero están perto todos, xa, claro. Claro, estamos no último círculo, quedan 6 persoas con Ah, vida. pues mola bastante verlo desde a cámara de Adrián. Ese creo que era Fabio que está disparando. Creo que está Adrián contra Fabio, un contra outro. No, Fabio creo que está contra outro. Sí. Contra un... Efectivamente. Vamos a saltar rápido a velo, porque en canto... ¿Ese Vix? Si prepararías te lo pierdes. Matou uno. Acaba de cargarse. Acaba de cargarse Vix. Ai. Oh, mira. Non vejo Adrián. cantas kills leva. Adrián. Creo que leva... Uf, que tampouco podo ver. Está un pouco Sí, pesado. Adrián. Está indo por Adrián. Oye, porque agora esta partida pode ser a Adrián partida está de Fabio. escapando como pode hacia arriba. Sí, pero creo que está conseguindo escapar, Siguiendo Ya por aí. colleu a altura. Uf. Madre mía. Sí, pero conseguiu... Eso non fago unha vida. Conseguiu, ¿no? Sigue subindo, Adrián. Uf, que ben o está facendo, ¿eh? Sabe que yo a altura? Oye. Uf. Oye, porque todo pode pasar, Vai no tira uno. Baixo, morto. E matou a Adrián. Cantos kills leva? Ti ves cantos kills leva Fabio? A mí non me carga ben eso. 4, diría que 4. Catro. Diría, pero non... Xa non chegas de clown, Sí, non? creo que Nesta 4. partida. Nesta partida no, pero claro, a partir de agora, pois... Pode gañar a seguinte. E se gaña unha terceira persoa e entre esta partida anterior e a anterior suma máis kills, pois claro, diría que, o sea, as kills son O que sigue globais. vivo é o que matou a Chechu, que se atopou con Daddy, escondeuse e nunca máis se soubo, pois sigue vivo. Oye, porque Fabio sigue Non está nin na pelea que está tendo Fabio. Fabio sigue collendo altura, acaban de tirar as fétidas e oye porque non ten moita vida, e non ten como recuperar vida realmente. Uf, que o tiran. Ten que entrar, está baixando xa, non pode lutar por a altura porque Está baixando ben, está baixando a vida ben. que ten. Mira que ben se cubriu con esa cobertura natural. Totalmente aposta, seguro. Oye, O que está disparando é Baimarcos XD 1200. Teño aquí na outra pantalla tamén. e está en Discord. No, teño por o stream de Chechu. Vale. Foi o que matou. E ollo porque cantos quedan? Só quedan 3, ¿no? 2. 3. Quedan 3. Quedan 3. Faltame localizar o último, pero non vou a cambiar ahora de pantalla que... No. Si parpadeas, xa non sabes o que pasou. Oye, porque creo que vai atacar KP90. Uf. Ollo que iba co pico. Está aí detrás dunha pirámide ou outro. Eu creo que Fabio a este mata, Que está Sí. xogando un pouco raro. Pero claro. Que tampouco ten moita vida. Vale. O outro é o que matou a Chechu. Colle a altura. E que pode pasar de todo. Pero bueno, a verdade é que está subindo moi ben, Fabio. Outro xa decidiu baixar. Fallou aí escopetazo. Os disparos de Scar. Está buscando outro tamén. Non se quere despistar tampouco. Ahora que ten altura. Que ben busca os tiros aí na esquina, verdade? Non como ti que te podes saltar aí, pareces un saltamontes. E moita- Te podes disparar desde arriba. E moitas veces callo, de feito. Así perdí bastantes E partidas. a veces lanzas os lanzacohetes tamén, sen avisarme de que tes un lanzacohetes e construo diante tú e, bueno... Ollo! Ollo que derete lle meteu. Deleteo uno. Como está P90, como están os subfusís, Xeral van bastante ben, a mí me están me gustando como disparan. E Creo como- que a arma que máis me gusta despois do arco. Buf!
casi. Estuvo preto. Está sobreviviendo de milagro, Eu creo que se mete aí mata, Sí, pero non quero arriscar. E está facendo moi ben, Matounos, perfecto. E pois faltoume un que sí, perdímonos a un. Sí. Un morreu polo camiño. Boísima Fabio, boísima Fabio. Vale, pois vamos a crear a terceira e última partida xa. E o código vai ser impredecible. O primeiro foi en Xebre 0, este en Xebre 1. A ver cal é o seguinte. Un morreu por caída. Top 2 GG, boa Marcos, moi boa. E o antepenúltimo. Vale, non sabemos cantas kills se fixo aquí Fabio, pero bueno, que apuntad as kills que facedes na anterior e nesta, vale, os que gañaches alguna. E vamos a ver quen gaña a última. O Jaitas puxo a skin de a skin de Adrián para confundir. Ollo. Ollo. E Rubén que está por aquí tamén. Vale, vale, vale. Que boa. Moi ben, xente, pois vamos ca última partida logo. A ver que tal o Es fan. que, claro, volver a ir a Tiburón. Sí, Ten toda a pinta. non o dudo. Vamos a mirar por aquí. Vamos a ver. Quero ver a Hanchi, que tamén a Hanchi está... A ver como descubre o mapa. A ver como descubre o mapa Hanchi. Vamos a ver como abre e como se ve que non xogou Fortnite na súa vida. Pero foi el quen dixo que quería xogar, Dixo, apetéceme xogar o torneo. Saltou un. E eu, por mí, increíble. No, Pero mira foi ella. Descubriu dous sitios e son os dous nos que caeu nas dúas partidas anteriores. Veña, eu vou coa Hanchi. Vale, estuve vendo que Chechu repitilla, Pastrana está indo ao campo de fútbol de Parque Placentero, creo que quere xogar un partido, como xogamos outro día. Aitor está caendo, bueno, Daddy está caendo aquí na zona de Pantano. Despois Fabio está caendo... Adrián ainda non saltou. Outra vez en acumulacións. Fonsiño está caendo en acantilados arenosos. Temos o Gaitas caendo na presa. E Clown, que sorpresa, caendo no Tiburón. E por a súa parte Rubén, que tamén o podemos ver mellor en Twitch, o mellor, está caendo na de Bouzas. A de Bouzas sabes que é un conservadoiro moi famoso que hai entre Boqueixón e Vedra. E aquí como é un conservadoiro, pois chamamos ya de Bouzas tamén. Un día pasareivos unha foto por Discord. Estás convertindo isto na Susana, Sí. Agora hai o burger ao lado, o burger tamén de X. Hostia, a época na que o Breixe era o Burger Breixe, que tiña un Homer Simpson dibuixado aí. Vamos a ver que tal. Si de momento todo moi tranquilo, no? Realmente un formato así, con 25 xogadores, o bo que ten é que te permite que casi todos vayan con boas armas e que se fagan co seu loot. Se pode facer unha partida na que o círculo xe comece desde un pouco máis discreto. Sí. Para que non teñas que andar transitando todo o mapa sin que pase nada. Sí, eso é o único, sí. Pero a ver que tal. O que eu decía, Pastrana xogando fútbol. Espera. Acaba de fallar a portería vacía, madre mía. Non pode ser. Onde está? Xogando fútbol, sí. Está sin armas. Ese Deadpool ten o pé torto. Non colleu armas aínda, non? Uf, e falla outra vez. Pois volta por outro lado. Oye, intenta controlar a de talón. ¡Gol! ¡Gol! Gol de Pastrana, estaba cantando. E baila. E ponse facer un xesto, chámame cando queras. Contrátame, Florentino. Ollo que atopou un arco e un bidón de gasolina, vale, perfecto. Vamos a ver que máis vemos por aquí. Eu quero ver o Jaitas tamén, a ver que tal. O Jaitas está nesta presa. Está na presa hidráulica. Ollo que por esa zona podría encontrarse con Daddy indo cara a zona, Dante, onde cadeu? Caeu en Pantano. Teño en Pantano, sí, teño aquí. Vai co camión onde estou par por aí. Vale, e estou vendo na de Bouzas que sigue por aquí Rubén. Isto non sei o que é. Cupido, creo que raideou, Pastrana 23. Agora sí que está luteando. Dani está... Tengo unha misión de cazar a Rubén. Estes son eu. Adrián está ardendo. Adrián casi morre, ¿no? O que Adrián está ardendo. Sí, matou a alguén. A man, creo que tiña Manole Pardo. Non, ni de coña. Non pode ser, ¿no? Ten algo mal. O Jaitas sigue vivo. Está na outra punta, Sí. No, Adrián matou a alguén, pero está moi baixo de vida. Debería curarse, Está indo a pescar. E Pasiño Barrosiño tamén está pescando, vale. De momento todo tranquilo. Pasiño Barrosiño con bastantes espectadores. Así me gusta Chechu. E vamos a ver aquí a
a Hanchi. Oye, Daddy, con esta skin de Super Pro. Leo nun chat que Toxe morreu contra un bot. No, Toxo, no. Os bots, Pero no. Toxo. Toxo, que fixeches, por favor? Non, non pode ser. Oye, que Chechu sigue caendo na nosa illa, ¿no? Esa illa Sí, sí, sí. enseñaches a ti? É que é mágica, sobre todo con tan pouca xente, casi seguro que non vai ir nadie. Enseñaches a ti esa illa? Ou como aprendeu? Supoño que a base de verme. De verte, ¿no? Eu tamén o penso. Vamos a De ver verme aquí. nos meus numerosos streams. A ver aquí a Fabio. Fabio, pois, volveu a caer por aquí onde traballa Homer Simpson. E aquí matou a un antes, ao comezo da partida debo matalo. Sí, xa tengo aquí. Hai un kill. Overator. Este sitio para Parece caer, que no. para caer si caes só ou si te da igual caer só uno, como no caso de Daddy. Está moi guai, tío, porque tes bastante loot e non tes que gastar. Entón, podes quedarte con toda a curación que atopes porque hai Na tantos partida, vídeos. gato, quen é este gato? Manu, Pois o Gaitas creo que o Gaitas. o Gaitas. Gaitas acabas de caer o string. Onde está Daniel? Matou no? Matou uno. A quen? Daniel Links matou o Gaitas, parece. Acaba de cargarse o string. Cambiei o do Gaitas para verlo desde a súa pantalla e cando volvín outro lado xa non había Gaitas. No, ¿dónde te caíste? Porque... Pues o Gaitas fixo moi ben na primeira partida, verdade? Vale, vamos a ver aquí a Adrián. Vou apagar esta luz que me molesta un pouco. Está tirando peixes para dentro, Adrián. Sigue pescando e tirando peixes para dentro. Estaba aí tomando a decisión de se levarse esas 3 medusas ou o peixe. Me estou vendo agora a Adrián que está facendo aí a Joder, táctica de Chechu. peixes. Chechu pode morrer, Chechu morreu pola tormenta. Estaba na cascada esta de pantano que Que dis, tío? pero non foi suficiente para Que diste? para aguantar. Chechu, por qué? No, o único que tiñas que facer nesta partida era entrar na zona. E estaba observando a noso Eric. Noso Eric, que o único que sabemos é que non é Eric. Non coñecemos moito, verdad? Pastrana está... Boa, Pastrana! A Keiko, buxerina. Keiko, acabo de ver que estás... Que Nightbot de Pastrana te puxo aí un aviso de que estabas liando, eh? Cando puxeches golazo. É que foi un auténtico golazo. Stop. Falto eu. Este estaba rateando a full, lo que te matou, ¿no? Sí, Manu. Daniele. Manu relajando de Daniele. Vamos a pechar aquí. Manu é dos meus. Cando morre hai que rajar de algo. Oye, hai unha carreira aquí Rubén. no canal de... A quen estou vendo? Aitor, estou vendo a Daddy. Daddy. Estaba persiguiendo a alguén. Oye, 108 que lle meten na cabeza. porque dalle a cargarse un. No bloque. Está contra dous, Contra dous. Parece. Uf. Creo que son dous. Sí, sí. Sí, son dous. Esa está tocadísima tamén. Temos dous tocados. Sí, pero tengo un detrás, tío. Tío, que capacidade ten para sempre que se pelexa teñen que haber demasiados ao seu redor, non? A ver, xa sabes que cando xoga con nos metes el só contra dous tríos e dalle un pouco igual. Creo que está bastante capacitado Sí, para eso. eu creo que lle mola eso. Oye, que vai a intentar coller a altura. Uf. Non ten moitos materiais, non? Ahora los consigue, ahora los consigue. Invitación de grupo. Ollo que invitan ao grupo. Acaba de crashear a un, Daddy. A este aquí acaba de crashearlo. A non soy Eric. Crasheo a non soy Eric. Teño no outro lado. ¿Vale? Uf. Ahora está contra outro que outro non sei quen é. Está tensa a situación aquí. Sí, sí. Pero, Un paso mal dado e Alvarito meteche un escopetazo e mátate. sí, sí. Moito Cuidado. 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 Aí está outro. Uf. Fallou. Ahora non, 89. 89. Que non hai abaixo. Que ben o pechou, non? Matou uno. É Álvaro. No. É Álvaro. Era Álvaro. Sí. E E matou os outro. dous. Matou os dous. Madre mía. Boa, Daddy. Increíble. Ata logo. Oye, que Daddy quere gañar con moitas kills esta. E ainda está indo por outro, sin curarse, eh? Daddy, cúrate, por favor. Pero cantos hai con este home? Están Así- facendo string sniping, A xente acumúlase contra Daddy. Quen o falla? Bueno, a Pastrana vexo que sigue no seu bush. Pastrana topou o sitio. Oye, porque está curando outra vez Daddy. Ah, 108. Quen é este skin? ¡No! Ah. Santipana. Casi o mata tamén. Vaya, hasta aquí a
A aparición A de vida Daddy. de Daddy. Fixo moi ben, pero faltoulle poder curarse un pouco máis. O Santipana Había acumulación moi grande de xente. cargouse a 2, non? E foi a polo terceiro. Clown acaba de... Ah, no, era un bot. Matar a un bot, non sei para qué. Na zona do avión este de ruido. A verdade é que Santipana... Vale, entón quen nos queda de momento de candidatos? Fabio, se está pegando con alguén tamén. Oye, Fabio, Adrián, todavía. estás pegando, Fabio? Estás pegando, Fabio? Sí. Cambio por aí. Estou vendo. Que non está facendo Daddy, tío? Ollo, 15. 45 agora. Estás pegando contra non sei quen. Pastrana, Uf. 100%. Sí, Pastranator. Ata logo, Pastrana. Bueno, polo menos marchou con un gol. Reventou a Pastrana. Bueno, meteu un bonito gol Pastrana. Eso estivo ben. Oye, porque agora témoslo todo realmente entre Fabio y Clown, ¿no? Que Clown está aquí, Oscars. O que está claro que se non gaña Fabio, por kills xa vai ser difícil que gañe outra persoa. Eran 7 kills a superar. Eses eran Clown, ¿no? Eran Clown, ¿no? Fabio, Clown, sí. Claro, Fabio canto se fixo? 5 no anterior. 5, sí, 4 ou 5. Un deles dous vaya a ser o que se leve o torneo, parece ser. Pois quedan 12. Estamos aquí a Fosiño Rural peleando desde as alturas dunha torre. Oye, porque Season. Fonsiño xoga bastante guai, ¿no? Mola. Contra quen se está pegando? Creo que antes chegou hasta casi o final. Ah, é contra o O bot. sea que ten aquí a bot. No, pero tiña un ali no fondo en arenas. Creo que estaba disparando. O bot de Oye, todo bot por aquí. que... Oye, sí. Dous acanse de matar ali, bichero. Non sei quen eran. Pero vai a ir a por eles, creo. El bot está matando con outro aí. Creo que é el, pero matáronse dous en arenas. Vais a tomar a pota esta. Oye, Daniel tiña tiro a Clown e decidiu non delatar a súa posición dentro do bush. A Clown. Pero que non me escoite Clown, porque igual volve ou reventa. non creo. Pastri morto, pobre Pastri. Que nos queda entón? Teño aquí a Daniel Links aí que ten a Clown a vista, que ahora Clown cubriuse un par de paredes. Igual me escoitou, Mira, o que está dicindo Daddy é bastante interesante. Que nos queríamos facer o torneo en arenas. Bueno, porque Daddy claramente morreu porque non era arenas, porque en arenas teria recuperado vida e sin problema, ¿no? Está dicindo o que querías que antes. Sí, eu intentei facelo en arenas, pero o que me dixo Adrián é que non se podían ver a persoa que morre unha vez, e que igual nos quedábamos, se morrían todos, que nos quedábamos sin velo. Entón, ese foi o motivo polo que decimos isto, pero se non é así, pois claramente que o teríamos feito en arenas. Bueno, tengo que chegar. A varios xuntos, na zona do avión. Creo que están Fabio e Clown, no mesmo sitio. Fabio e Clown, ollo. Creo que están... Hai alguén aí. Ollo, Party. uff. Con a cuarta parte. Meteronlles aí. Meteronlle unha... A Clown, ollo, lanzafoguetes. Cantos quedan? 10 con vida, ollo. Danche 30 segundos para ver o que matou. Xa, sí, claro. O que pasa que... Bueno, despois mirámoslo, pero o que nos están dicindo que igual nos quedábamos sin poder ver a ninguén, porque non está todo o mundo retransmitindo, sabes? Sí, tes razón, aparte... Sí. Era que se fixera un modo espectador decente, está, non lle Sí. costa nada implementalo. É que a verdade que a arena mola moito máis para... premia máis ir a por alguén, porque vas a poder recuperar vida cando mates. Está moito mellor. Fabio matou a alguén, perdímolo. Fabio. Sí, matou alguén aquí na auga. A Daniel Links 98. O Daniel Lins caeu. Daniel Estaba ali no bush vendo as peleas e, Oye, bueno, pues, Fabio acaba de ver a alguén, E a Óscar, e a Clown. Porque este Pois sí. o que gaña este Estaban os PvP. dous na mesma illa. O que gaña este PvP gaña, prácticamente. Aquí, contra Bill. O que estás vendo? A Vix. Non sei que... Matou a Vix. Tío, Quen matou a Vix? Xa non sei nin que estou vendo, Fabio. Fabio matou a Vix. Pero, que usa nada de vida, Costoulle. É que se non matas a alguén e veñen chegando non tes vida. Se ven o teu directo, por exemplo, ven a pelexa, se ven que estás en vida, van a ir a por el.
No teu caso concreto, viuse que había 3 persoas indo a por ti e, ti eches a nada de matar ao último. Pero si, eu penso que tens razón, tío. Diría que había un cuarto por ali, donde estaban. Penso que tens Yo creo razón. un rompo o escudo 1, está rusheando, creo que a Fabio. No, Fabio non é. ¿No? Vamos a Non ver. é Fabio, No, ese é outro. É outro. Estou no vendo, Estou vendo a Clown. Ollo. Uf! Oh, Matou uno. A que lle fixo. quen era? Vai Marcos. Vai Marcos. Chegou antes ao segundo posto no anterior. Moi boa Marcos. Era difícil loitar contra este bicho. Ten un ao lado. Ao lado. Adrián, ¿no? Adrián, oh my god. Ollo porque... craseada. Matou Era a Adrián. Reventou, no. Están os dous vivos, ¿no? Fabio e Clown. Sí, sí. Eu estou aquí intentando transitar un pouco entre todas as pantallas, pero Pois a verdade é que... matou a outro, a Dani. Matou a Dani tamén. Cantos quedan? 4 só con vida, Ollo porque... vai estar entre Fabio e Clown, Creo que o gañe deses dous levas o torneo. Fabio está contra un, pero parece que xa non Acaba de queren entrar. Acaba de ir a por outro. Ollo, teno detrás, Houve un momento de caos neste. Top 7, top 2, top 7. Fixeron moi ben Marcos, a verdade. Se chega a haber máis premios, igual te levas algo. Os outros dous que nos quedan. Quedan os... Ollo que como quede un contra un entre estes dous. Sí, eso vai ser a hostia. Ollo que se... Buah, que fácil o fixo Clown agora. Sí, xa só quedan 3. Ollo porque antes, como foi a cousa? Clown matou a Fabio, pero Fabio deixaro a 11 de vida. Así que os dous... Andan... Aquí... Contra quen están? No! Que ben a fixo. Non son eles. É Fabio. Sí, é Fabio, son Fabio contra Clown. Fabio contra Clown, ollo. E outro non sei quen é, nin sei onde está. Nin me interesa. Que ben o fixo. Que apareza despois. Ollo, porque isto vai ser a... Meteuse no cubo! Ollo que se está liando cos edits. Clown! Ai. Liouse co primeiro edit, eso pasoulle moita factura, Vou ver os de Fabio, porque agora non igual é máis agresivo. Ollo, estáse defendendo moi ben. Toma outro peixe, vese tomar os escuditos. Volve a atacar. Que ben se cubren, Isto nas nosas partidas non pasa nin pasará. Duelo de titanes, tío. Buah, o outro debe estar aí como mero espectador, en plan, buah, está gaño. Impresionante esto. Sería xinal que fora Pastrana. No! Ya me acaba de meter, que venga, fixo. Claro, porque Fabio meteuse no cubo, tío. ¡Vamos! ¡Boísima! Están os dous en escudo, non, agora? Estás botando escudos. Estás botando escudos dous. Coménteme, tío, que está facendo Fabio, que gustou na perspectiva de... Vale. Bueno, Clown pues disparar o que estaba, iso todo que nin pincha nin corta, pero ahora toca un pouco de miedo. Está atacando agora, sí, está atacando a Fabio, está intentando coller as paredes. Que agresivo. Son os dous moi bons, Sí, el que está... O outro está baixo facéndose a súa torre, en plan, mira, a mí deixademe en paz, xa viredes a por mí se queredes. A estes chavales hai que fichalos, Estes chavales de vento, hai que fichalos. Apuntan maneiras. Mira, aí está outro. Busca kill tamén. Clown ten un ollo posto en Fabio, outro no que está baixo, porque lle pode meter así algunha baliña. Non lle quere deixar de tomar, que acaba de tomarlo. A un de vida. Está a un de vida. No. Clown, quedará 30 de vida, Clown. Quedará ben. Pois Fabio a 1, Estaba antes. E Clown a 30. Está a 30 de vida. Que acaba de pasar? Pensa, vaya directo. Sabe que o ten feito porque gañou a primeira. Isto vai ser para facer espectáculo. Que acaba de pasar? Non estou vendo que vamos a por Óscar. Si, xa ten feito, entón. Quen é outro? Ollo que é Marta, Creo que era Marta a última. Pola skin parecíame ela. Boísima Clown, tío. Bueno, pues Clown noraboa por eses 800 pavetes, ¿no? Que 800 pavos que se levou Clown, a verdade. Máis que merecidos, a verdade, fixo unhas 3 partidas espectaculares. Fixo moi ben, sí.
na segunda matou no Álvaro 22 Rojo, non nos esquezamos deste Queres facerlle unha entrevista a Clown? Sí, claro, si queres desmuteate e contarnos aquí as túas experiencias de como foi. Fixo moi ben, Clown, Non sei se queres falar un segundo, porque estás por aquí retransmitindo en Discord. Moi boa, Clown. A verdade é que foi espectacular. Tamén especial mención pois a Fabio, que tamén fixo moi ben. De feito, estou a punto de... Hola. Que tal, Clown? Eres tú? Sí. Espectacular, ¿Cómo te sacaches? Non se lleve emocionado ni nada, eso ya completamente. Tú estabas aí nese... O último costoume, Estabas nese PvP con Fabio e non te temblaba man. Sí, Non sei se... Xogo ben. Moi bo, Adrián. Non sabías que era el nome do PvP, pero aí xogábase todo, No. Porque gañou el a segunda. Pensei que me iba a encontrar con Daddy. Sí, pero Daddy tivo moi mala sorte porque se viu nun PvP entre 4 persoas e ao final, pois, ia moi baixo de vida, dun tiro mal dado, pois caeu. Así que, bueno, houve sorte de non ter encontronazo aí con Daddy, pero bueno, fixéchelo... Coméntame por aquí por línea interna que a última que eliminou Crown sí que era Marta. Sí que era Marta, non? Chegou bastante lonxe, Unha cousa As que... clases están funcionando. É que tamén Adrián quería decir que está por aí o chat que o fixo moi ben. Clown, non sei se sabes que Fabio foi tamén o que te deixou a 11 de vida na primeira partida. Lembraste que te eches un PvP aí na illa enfrente de Calígene e que unha persoa que te deixou 11 de vida? E pois Sí. Pois ese tamén era Fabio, que de feito non estábamos espetando a Fabio, vimos que empezaba contra ti e estábamos dicindo, buah, vai genial porque deixou 11 de vida e metiches aí un escopetazo espectacular. E a partir de aí fuches voando, fixeches de 7 kills na primeira partida. E nesta última era entre os dous, sabes? Nese último PvP vos igual non o sabíades, pero o que gañara ese PvP levábaso, porque el gañou a segunda. E bueno, pois ao final gañáchelo tú. Estivo moi reñido e parabéns por eses 800 pavos que te levas. E me dirás que queres que te dé. Ok. Pues con 800 vai ter complicado porque non hai moitas cousas de menos de 1200 agora mesmo. Sí, cando vexas algo que te guste, avisa, vale. Ok. Xa vos avisarei para os próximos torneos, vale? Veña. Chao. Chao, Clown. Chao. Bueno, que pois por aquí o vamos deixando. A verdade que estivo bastante chulo o torneo, moi bo nivel, estivo un pouco aí entre Clown e Fabio. Dade tivo un pouco de mala fortuna aí nese PvP, que era outro gran candidato. E nada, pois agora a ver se vai animando cada vez máis xente e podemos... O mellor editor do mundo, non era boa. E podemos... E podemos, por favor, facer... Daddy non pudo xogar a primeira partida, efectivamente. Entrou xa despois e frío e tal. E igual beber algo, que me dixo que te iba a comida familiar. Marta, moi boa ese segundo posto, na última partida. Pois iso. Deixámolo por aquí, xente... Bueno, teremos que mirar o de StreamYard para a seguinte, facelo con un pouco máis de calidad de sincronización. Sí, estivo guai, a verdade, para ser así... Moita xente castigada, polas notas de onte. Moita xente dixo. Vale, Manu, vídemonos despois.